O verán chegou á terraza de Martín Codax. Dende a adega teñen preparada unha ampla programación para atraer visitantes a gozar do seu viño nas súas instalacións. Entre a programación atópanse dous eventos que se manteñen de anos anteriores. O máis coñecido son os xoves de Codax. Mantendremos os concertos dos xoves de Codax, comenzamos o 20 de xullo, con Josemi Carmona, Estrella Morente, un elenco de primeiras líneas de flamenco, chegará hasta a segunda quincena de agosto, xa temos as entradas de xullo vendidas, faltarán as de agosto. Outro evento que se mantén e que xa está en marcha son as Tardes do Atlántico, que, como sabedes, os mércores é un encontro cos cociñeiros de vanguarda de Galicia, que farán aquí en directo para os asistentes unos pequenos bocadiños que maridaremos cos nosos viños. E a gran novidade deste ano son os seráns de Codas, que se celebrarán os venres e permitirán maridar os viños da adega coas postas de sol con vistas á ría. A posta de sol é realmente maravillosa, nada que envidiar das que pasan no Mediterráneo, e queremos convidar a xente a que veña a disfrutala, como non, con unha copa de viño Martín Codas, e tamén con outra das novidades, que é unha carta de tapas, de pequenas elaboracións que temos feito en colaboración co restaurante Estrella Michelin Árbore da Beira, e, ademais, pasarán cousiñas, cousas que non podemos adiantar, pero que seguro serán moi divertidas e que, sobre todo, os levarán a ter o que buscamos, que é que Martín Codas sexa unha copa de viño disfrutona e divertida. Para a adega, estes eventos permiten promocionar os seus viños dunha forma agradable. Ao final, o que buscamos é poder facelo dentro dun entorno máis distendido e, sobre todo, buscando o obxectivo de que, ao final, un viño, ou por menos é o que queremos en Martín Codas, un bo viño ten que ser sinónimo de disfrutar e de compartir cos amigos. Entón, tentamos facer esos encontros que sexan distendidos para poder, desa forma, que vexan que é o que facemos aquí no resto da tempada. Tras o éxito da primeira xornada das Tardes do Atlántico e tras vender todas as entradas dos xoves de Codas pro mes de xullo, a adega agarda que os eventos acaden cifras de asistencia moi altos. Ademais desta programación, dende Martín Codas tamén teñen aberta a súa terraza ao público xeral de martes a sábado para gozar dos seus viños.